E imos coa primeira das nosas propostas deste sábado. Hai tempo que os bois deixaron de ser imprescindibles para as labores agrícolas aquí en Galicia, pero Mario Nogueira segue a criar e a amansar estes animais para o traballo en Petín, en Valdeorras. Neste intre conta con 16 exemplares. A súa zona levouno a participar xa en varias rodaxes cinematográficas. Toma, toma, ven, ven. Ven, toma, toma, ven, ven, chega, chega, chega. Estos son da raza Ramo Grande, das Islas Azores. Chamoume moita atención como vive a xente, a cultura que hai ao redor a día de hoxe ainda dos bois. Quería ter un trozo deso aquí. Levan tan só uns meses en Petín, conviven nesta explotación con exemplares de outras 4 razas autóctonas distintas. Estos son pequenos, son de raza pequena, a cachena que é unha das razas máis pequenas do mundo. Pero bueno, hasta 500 kilos de carne. A base da doma dun animal é que te respete. Tú colles un animal salvaje e ao final, a través dunha corda, tú tens que enseñar ao animal que tú eres o seu líder e que te ten que obedecer. E cando teño os dous domados así, é poñelos nun xugo. E se realmente te respetan, tú andan, tú paras. Da igual o que lle poñas, un carro, que haxa música, é unha confianza e un vínculo que eres como o seu líder. Un traballo que Mario leva no seu ADN. Comezou hai máis de 2 décadas en homenaxe ao seu pai e ao seu avó. Todo o mundo decía que estaba louco. Empecé a criar bois de traballo que vendía para o País Vasco. En moi pouco tempo fixeme un referente neso. Igual que un perro de caza ten unha carga genética, uns cazan perdices, outros jabalís. Eu teño unha carga genética, creo, levo na sangre este tema. E bueno, empezou como algo, como un hobby e gracias a eso, pois, hoxe é o meu medio de vida. Para chegar á importancia destes animais e a súa nobreza, todo o mundo comezou a participar en festas e romarías. Poñelos diante dun neno que lle poda tocar ou ver a unha persona maior emocionada porque leva 20 anos sin ver unha parexa de bois. Poder estar no meu traballo falando das razas autóctonas, de por que chegaron hasta aquí, o valor que teñen a nivel gastronómico, a nivel da biodiversidade. Tamén procura guardar memoria da importancia que noutro ara tiveron pro rural galego participando en distintas labores agrícolas, pero sen dúbida a súa maior zona ven das rodaxes cinematográficas. Os seus bois participaron en anuncios, películas ou series, a primeira al final del camino. E viron o traballo que facía, nun rodaje de Granada pedíanlle 2 bois para a serie Doctor Who, que é a máis antigua da televisión, e eles dixeronlle que a mellor persona que había neso non é verdad, porque era prácticamente a única, non? É fácil ser o mellor. Había un montón de xente, quedaron alucinados. E a partir de aí, pois, empezáronnos a chamar. Estas imaxes corresponden ao traballo que realizou para unha película en Roma. Compaxina a doma de bois cunha explotación de cachenas e co seu traballo nunha empresa cárnica do País Vasco. Por iso cada vez participan menos rodaxes, pero non quixo faltar a gravación dunha serie hai tan só uns meses no Obradoiro. Das a conocer as razas autóctonas, un traballo, a un certo tipo de personas que de outra maneira non chegarías, pero non é o que máis me gusta. O que máis me gusta é sentir o que a necesidade que viviron os nosos antepasados de traballar a terra, ver realmente o que foi un boi para a cultura de Galicia. Animais ligados ás nosas raíces que grazas ao traballo de Mario seguen a formar parte do presente e a ollar cara ao futuro dende estes montes de Petín.